Moi boas tardes e o agradecido son eu por o convite que se me fai para poder compartir unha vez máis unha tarde de quedanzas e de cuestións, neste caso sobre portos. Temos participado en algunhas doutra natureza, pero sempre un gusto vir aquí a Facultade de Ciencias Xurídicas e do Traballo da Universidade de Vigo e encontrarnos con amigos e máis que amigos, porque, como dicía a profesora Pita, pois ela foi quen guiou os primeiros pasos na miña... Non se me lo dije, Pero digo eu. Ah, bueno, non explique tanto. Pois os meus primeiros pasos na universidade e, bueno, pois mantemos ese vínculo de relación de discípulo a maestro que sempre pois moi satisfactorio. Sobre todo de cariño. E de cariño, por encima desa, ademais, pois se mantén o cariño, que xa ten máis mérito aínda no ámbito universitario, onde estas relacións pois non sempre acaban como relacións consolidadas, sino que son tan sometidas sempre a uns avatares difíciles. Dito isto, pois, moitas gracias e un placer pois estar aquí. E sobre o tema, como vamos bastante mal de tempo, penso que estou en condicións de poder recortar algo o retraso que levamos, porque a verdade é que despois da exposición que xa se ten feito sobre aspectos xerais, organizativos e tamén do réxime financeiro, bueno, pois excusa moitas aclaracións que noutro caso tería que facer. Entón, eu me tratarei de centrar a miña intervención no que é a estrutura organizativa de Puertos del Estado, que non é demasiado complexa para o que nós vamos a ver que é o tema do seu réxime orzamentario, contable e de fiscalización e control. Trataremos de falar, unha vez vista esta estrutura, pois precisamente destes aspectos, orzamentario, contable, fiscalización e control, e aparece aí unha cousa un pouco que sona un pouco raro, eso de sectorización, que logo veremos que é o que queremos decir cando falamos da propia caracterización deste tipo de entidades. Bueno, aí temos o esquema, dicía o esquema sinxelo, unha entidade que é Puertos del Estado, porque estamos falando dos portos de interés xeral, non vamos a entrar no resto de portos, unha entidade que é Puertos de Estado e as distintas autoridades portuarias que se reparten por todo o litoral, máis polo territorio insular. Por pechar un pouquiño máis o esquema, esta a vinculación, como aquí se dixo, de Puertos del Estado faise co Ministerio de Fomento e a través da Secretaría Xeral de Transportes e dentro ten unha estrutura, a parte da presidencia, un Consello Rector e unha serie de direccións xerais. Interésame mencionar outro elemento máis alá da propia estrutura subxetiva que sería Puertos del Estado máis autoridades portuarias, creo que son 28 autoridades portuarias. Ao lado desto debemos mencionar, e aquí xa se fixo cuestión o Fondo de Compensación Interportuario, que non ten personalidade xurídica, é un fondo sen personalidade xurídica, pero sí pode ter algunha relevancia desde o punto de vista orzamentario e principalmente desde o punto de vista pudera ter algunha incidencia, ainda que por tal como funciona o seu funcionamento e reparto tampouco vai a ter, pois na súa caracterización como administración pública, cousa que non teñen os outros entes. Menciono tamén aí unha sociedade que está participado ao 51% por Puertos del Estado, que é Portel Servicios Telemáticos, na medida en que, como logo mencionaremos nos aspectos contables, si se deran as circunstancias e se cumpliran os requisitos previstos no Código de Comercio, integraría con Puertos del Estado un grupo consolidado que nos últimos anos non se ven facendo así por non ter acadado os límites mínimos en temas de persoal asalariado e en temas de cifra de negocios. Ben, sobre isto, cal é o réxime xurídico, sobre todo no que ten que ver cos aspectos orzamentarios. En primer lugar, temos Puertos del Estado, creado xa dentro do ano 92, como aquí se dice, e, en canto ao réxime xurídico, trátase, como di a propia lei, de un ente caracterizado ou incluído no apartado G do artigo 2.1 da Lei Xeral Presupostaria. Bueno, non nos vamos a dedicar aquí a ler todos os apartados da Lei Xeral Presupostaria, onde se recollen os distintos entes que integran os orzamentos do Estado.
Simplemente mencionaremos que esta letra G é unha, digámoslo así, unha fórmula residual na que entran, a propia definición da letra G así o di, outras entes de dereito público que non son nin organismos autónomos nin entidades públicas empresariais. Por lo tanto, estamos ante un ente de dereito público, ten personalidade xurídica propia, ten plena capacidade de obrar, contratar, etc., dispón de patrimonio propio, pero, sendo un ente público, sendo unha entidade pública, o seu comportamento, sobre todo en materia orzamentaria, vai a ser moi similar a unha empresa privada. A unha empresa privada dependente dun ente público, por lo tanto, a unha empresa pública. Diríamos que, frente aos organismos autónomos, que son entidades públicas, pero o seu réxime orzamentario é similar ao da Administración Xeral, neste caso de outras entidades públicas da letra G, na que entra Puertos del Estado, estamos ante unha entidade pública que orzamentariamente vai asimilarse a outras empresas públicas. Veremos logo as consecuencias que iso ten. Tamén, adicionalmente, se sinala que adecuará a súa actuación ao réxime xurídico privado en materias de contratación, personal, etc., salvo aquilo que ten que ver co exercicio de funcións públicas e o cumprimento daqueles principios mínimos que establece a lei para este tipo de entes. Por lo tanto, temos un ente público que ten que elaborar un orzamento que se vai incorporar aos orzamentos xerais do Estado, pero que vai a ser un orzamento, como logo veremos, similar ao dunha empresa pública. Sendo este así, nestes momentos, ademais, nos que nos atopamos, despois do impacto que a crise tuvo sobre as contas públicas, pois está adquirindo cada vez máis relevancia outra cuestión, como é determinar se os entes, calquera que sexa a súa denominación, conforman ou non o sector administracións públicas en termos de contabilidade nacional. É dicir, estamos engadindo unha complicación adicional, porque, en termos de contabilidade nacional, é dicir, por aplicación da normativa agora SEC 2010, antes era SEC 95, cando estamos avaliando o cumprimento de déficit, das reglas de déficit e o cumprimento das reglas de débeda, a normativa, esta normativa comunitaria, agora SEC 2010, antes SEC 95, non se quedan na formalidade dos entes que teñen diante, é dicir, non son administración pública todas as administracións públicas, non todas entran no sector administración pública, que é o que vamos tomar en consideración para saber se o déficit é excesivo ou non. E, por outra banda, hai outros entes que, non sendo formalmente administración pública, si van a estar consideradas como administracións públicas a estos efectos. É dicir, podemos estar entre empresas privadas que sempre que haxa un control por parte da Administración Pública que van a considerarse como administracións públicas. E podemos encontrarnos con entidades de dereito público que non van a ser consideradas como administración pública. Cal é a clave? Pois a clave é que, tratándose de entes de dereito público, o que vai a determinar que se consideren ou non como administración pública é o feito de que poidan cubrir máis do 50% dos seus costos de funcionamento a través de ingresos dos que se chaman ingresos de mercado. É dicir, se operan como operadores de mercado, aínda que formalmente sexa unha entidade pública, vamos a considerala a efectos de contabilidade nacional, vamos a considerala como unha sociedade, neste caso, non financeira. Por lo tanto, non será administración pública. Só cando non consigue financiar máis do 50% dos seus costes de produción con ingresos de mercado, como se fose un empresario privado, só nese caso é cando vamos a consideralo como administración pública. Por lo tanto, sendo clave o financiamento dos custos de produción a través de ingresos ou non de mercado, pois teremos entes públicos que van a ser administración pública e entes públicos que, se se financian con criterios de mercado, non van a ser administración pública. E, ao mesmo tempo, teremos empresas públicas dependentes dunha administración pública que, se se financian maioritariamente con ingresos de mercado, non van a ser administración pública, e outras que, se non se financian maioritariamente con ingresos de mercado, si van a ser administración pública, aunque formalmente son unha empresa, unha sociedade anónima, eso sí, participada ou controlada por unha administración pública. Pois ben,
Puertos del Estado, a estos efectos, considérase como se fose, ten a calificación de sociedade non financeira aos efectos de contabilidade nacional. Por que? Porque financia máis do 50% dos seus custos de produción a través de ingresos de mercado. E ainda que aquí aparece unha peculiaridade, é que eses ingresos de mercado están recubertos dunha forma de ingresos tributarios en boa parte deles. Pero na medida en que se trata de ingresos tributarios que están retribuindo a prestación de servicios ou a utilización de dominio público, pois teñen a consideración asimilada a efectos de contabilidade nacional como se fosen ingresos de mercado. É o que pasa, o mesmo que pasa en Puertos del Estado, pasa, por exemplo, en AENA e en algún outro tipo de entidades, donde estes ingresos, ainda que non son propiamente prezos privados, sino que son ingresos de natureza tributaria, na medida que tenen esa contraprestación por esos servizos, se asimilan aos ingresos de mercado e fai que quede fora do sector administracións públicas. Cal é a relevancia? Cal sería a relevancia? Pois que o déficit que pudera acumular Puertos del Estado non computaría a efectos do procedimento de déficit excesivo, e a débeda na que pudera incurrir Puertos del Estado non computaría como débeda do sector administracións públicas español a efectos de cumprimento dos obxectivos máximos de débeda que xa coñecemos, ese 60% do PIB que está establecido a nivel comunitario e tamén na nosa normativa interna está establecido, aínda que estamos incumplindo pois decididamente desde fai uns anos e seguiremos incumplindo por algúns anos máis. Incluso haberá que revisar eso que decimos de que no ano 2020 vamos a estar por debaixo dos 60 porque é materialmente imposible cos datos que temos sobre a mesa a día de hoxe. Ben, isto é o que poderíamos decir do ente Puertos del Estado, non? Entidade pública sectorizada como sociedade non financeira e que vai a comportarse orzamentariamente de forma similar a unha empresa pública. As autoridades portuarias, pois en canto á súa calificación como entidade, pois siguen o mesmo exemplo, é dicir, entidades públicas distintas de organismos autónomos e entidades públicas empresariais, tamén encaixan no artigo 2.1g da Lei Xeral Orzamentaria, teñen igualmente personalidade xurídica propia, plena capacidade de obrar, patrimonio propio, operan con autonomía funcional, iso sí, dependendo de fomento a través do ente Puertos del Estado. Xestionan de forma funcional as súas competencias no seu ámbito portuario. Deben actuar tamén adecuando o seu funcionamento ao réxime xurídico privado, salvo o que poida ter que ver co exercicio de funcións públicas. E no que a súa sectorización ocurre exactamente o mesmo que Puertos del Estado. É dicir, na medida en que financian máis do 50% dos seus custos de produción con ingresos, neste caso asimilados ao que son ingresos de mercado, pois tenen a calificación a efectos de contabilidade nacional de sociedades non financeiras. Por lo tanto, igual que dicíamos para Puertos, dicímolo para as autoridades portuarias, pois a súa débeda, o seu déficit, non incidiría no déficit do sector de administracións públicas en termos de contabilidade nacional. Significa tamén que a estes entes a aplicación da Lei de Estabilidade Orzamentaria, da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, só se lles aplica, como di o seu artigo 2.2, naquelas mencións que expresamente vayan referidas a elas e non ese carácter xeral que é o previsto para os entes que conforman o sector administracións públicas, que é o obxectivo fundamental da lei. Ben, entramos entón nas referencias ao orzamento, fiscalización e control deste tipo de entes. Polo que se refería ao orzamento, dicíamos, son entidades públicas que non son nin organismos autónomos nin entidades públicas empresariais. Polo tanto, van a ter un réxime orzamentario de carácter estimativo, a diferencia do réxime limitativo que é propio das administracións públicas de carácter xeral. Quer dicir que é estimativo que a súa previsión de gastos e a previsión de ingresos, por suposto, é estimativa en todos os casos, pero os gastos contemplados no orzamento destes entes non teñen un efecto limitativo que teñen a autorización de gastos previstos para a administración xeral. E, pola súa banda, os seus documentos orzamentarios son similares aos das empresas públicas. Por lo tanto,
Diríamos que dentro dos bloques que podemos diferenciar dentro do Orzamento Xeral do Estado, sector público administrativo, sector empresarial, sector fundacional, pois falaríamos de entes que teñen un réxime que encaixa no sector público empresarial, a pesar, insisto, de que estamos falando de entidades públicas e non de sociedades anónimas. Iso dá lugar a que teñan que elaborar como documentos orzamentarios un orzamento de explotación e de capital e, ao mesmo tempo, un programa de actuación plurianual que é o que se vai a integrar dentro dos orzamentos xerais do Estado. En canto a esta elaboración destes documentos, pensando xa na estrutura global das administracións que integran a administración portuaria, teremos, por unha banda, o que son os orzamentos individuais, tanto de cada autoridade portuaria como de Puertos do Estado, e logo o orzamento consolidado que elabora Puertos do Estado e que integra os orzamentos xerais do Estado. Os orzamentos individuais son elaborados por cada autoridade portuaria e sometidos a unha aprobación previa para encaixala, ademais, no orzamento consolidado por parte de Puertos do Estado. E Puertos do Estado é quen elabora ese documento consolidado, recollendo os orzamentos aprobados por cada autoridade portuaria, aproba polo seu Consello Rector e remite ese documento consolidado ao Ministerio de Fomento para a súa incorporación e a súa tramitación e aprobación dentro do bloque dos presupostos xerais do Estado, dos orzamentos xerais do Estado. Unha vez aprobado o orzamento, un orzamento, insisto, no seu carácter puramente estimativo e similar ao das empresas públicas, si se contempla na lei, aínda que non ten carácter limitativo en materia de gastos, en materia de ingresos, si se contempla na lei un réxime especial para a tramitación e a aprobación das modificacións que se poidan levar a cabo durante o exercicio económico de ese orzamento. En primeiro lugar, contémplanse está o réxime previsto con carácter xeral na Lei Xeral Orzamentaria. E logo temos un réxime específico para outras modificacións na propia normativa de portos, no Decreto Legislativo 2/2011. Polo que se refire ás previsións xerais da Lei Xeral Orzamentaria, que son comuns para todas aquelas entidades que teñen un presuposto limitativo, para todas aquelas entidades que entran dentro do sector público empresarial, o que nos di a Lei Xeral Orzamentaria é que aquelas modificacións que supoñan incremento das dotacións orzamentarias suporán que deben contar coa aprobación da autoridade a quen corresponde incrementar a dotación orzamentaria coa que se vai nutrir ese maior gasto que está aprobando ese ente. É dicir, estamos ante modificacións que teñen unha incidencia no orzamento xeral do Estado. Polo tanto, o feito de que unha entidade destas puidese aprobar unha modificación prevendo unha maior transferencia do Ministerio de Fomento exixiría necesariamente que esa modificación orzamentaria fose aprobada pola autoridade que pode incrementar esa partida para que Fomento faiga esa maior transferencia hacia esta entidade portuaria ou hacia Puertos do Estado. E polo que se refire ás autorizacións de endebedamento, a autorización para endebedarse, sempre que sexa endevedamento, digámoslo así, a longo plazo, que non sexa de simples operacións de tesourería, pois a autorización depende da cuantía que se esteña solicitando. De 300.000 a 600.000 corresponde a Fomento, de 600.000 a 12 millóns de euros corresponde ao Ministerio de Facenda e o que exceda de 12 millóns de euros corresponderíalle ao Consello de Ministros. Insisto, estas son modificacións ou réxime de modificacións que se lle aplican a Puertos do Estado, pero que tamén son aplicables a todas as outras entidades que forman parte do sector público empresarial dentro do ámbito dos orzamentos xerais do Estado. E logo, o decreto legislativo do 2011 contempla outras modificacións orzamentarias específicas xa para o réxime de puertos e de autoridades portuarias. En primeiro lugar, refírese ao que é modificacións de orzamentos consolidados.
Decíamos fai un momento que temos orzamento individual de cada autoridade portuaria, mas logo un orzamento consolidado de todo o sector portuario, puertos del Estado, máis as 28 autoridades portuarias. Pois ben, na medida en que o orzamento consolidado incremente os gastos de explotación ou para adquisición de inmobilizado, esa modificación corresponderálle a Fomento. Nos restantes supostos, é dicir, cando non se día esta circunstancia de incremento total da explotación, correspóndelle ao organismo de Puertos del Estado. E, polo que atinxe os orzamentos individuais de cada unha das autoridades portuarias, na medida en que a modificación orzamentaria que se leva a cabo non incremente a cuantía global do orzamento dunha determinada autoridade portuaria, senón que simplemente supoña que se modifican partidas de un destino a outro, pero sin incrementar a cuantía global. Nese caso, salvo cando se está incrementando a partida de persoal que debe aprobar a Portos, nestes outros casos, directamente a autoridade portuaria pode aprobar a modificación do seu orzamento ou Puertos del Estado pode aprobar, no mesmo sentido, a modificación do seu orzamento individual. Cando hai un incremento no orzamento individual dunha autoridade portuaria, pero que non afecta ou non conleva un incremento no orzamento consolidado de todo o sector de puertos, porque ese incremento do orzamento dunha autoridade portuaria se compensará coa reducción correspondiente nos gastos de outra ou outras autoridades portuarias ou de Portos do Estado, neste segundo caso, cando hai incremento individual, pero non no global, correspóndelle a modificación a Puertos do Estado. Por lo tanto, vemos que a capacidade para aprobar as modificacións orzamentarias depende da relevancia que teñen para o orzamento xeral do Estado e tamén da relevancia que teñen tanto as que se quedan dentro do marco dos orzamentos individuais ou aqueles que afectan os orzamentos consolidados. Sobre a contabilidade, o que nos dio o Real Decreto Legislativo 2/2011 é que se aplican as normas de contabilidade privada, Código de Comercio e Plan Xeral de Contabilidade. Eso sí, aplicando unhas directrices de homoxeneización en todo o que ten que ver coa administración portuaria e que tenen que ver tanto con criterios de valoración como coa estrutura e a elaboración das propias contas de cada un de estes entes. En principio, cando se den as circunstancias que están previstas no Código de Comercio, pois estaríamos ante un grupo consolidable, como mencionaba fai un momento, o que está integrado por Puertos del Estado máis Portel S.A., que é a sociedade que depende del e que ten de Puertos del Estado e na que participa con unha cantidade superior ao 51%. O exercicio anual tanto de Puertos como da Autoridade Portuaria iníciase a 1 de xaneiro de cada ano e remata co 31 de decembro, é dicir, coincide o exercicio económico co ano natural e as contas van a responder precisamente a estes exercicios de naturaleza anual. A conta vai a traducirse na elaboración da conta xeral por parte de cada un destos entes. Tanto cada administración portuaria como Puertos do Estado debe formular esta conta xeral no prazo de 3 meses desde o peche do exercicio económico, é dicir, dentro do primeiro trimestre do cada ano. Débese elaborar a conta máis un informe xeral de cumprimento das obrigas por cada un destes entes. Esa conta xeral é sometida a auditoría por parte da intervención xeral da Administración do Estado, é dicir, como estamos a ver, non hai aquí unha fiscalización previa, como logo vamos a ver, senón que simplemente hai unha función de mera auditoría de contas por parte da Intervención Xeral da Administración do Estado. Debe ser aprobada antes de finalizar, unha vez auditada a conta, debe ser aprobada antes de finalizar o primeiro semestre polo Consello de Administración das Autoridades Portuarias ou ben polo Consello Rector de Puertos del Estado. E ben, ademais deste documento da formulación das contas xerais, elabórase unha memoria onde se conteñen datos de balance, conta de pérdidas e ganancias, estado de fluxos de efectivo, estados de cambio de patrimonio neto, etc. E debese elaborar tamén un informe relativo á execución da política portuaria
Este informe relativo á execución da política portuaria corresponde a súa elaboración a Puertos del Estado, que debe remitir ás Cortes Xerais, pero incorpora, ademais, como anexo, ademais dos datos de Puertos del Estado, como anexo os datos de cada unha das autoridades portuarias que compoñen o sistema portuario de interés xeral no noso país. Polo que se refire ao control, decíamos fai un momento, pola propia naturaleza destes entes, é dicir, entes públicos, pero que se comportan con arreglo a un réxime de dereito privado, pois, o que se refire a control interno, non existe unha intervención, unha fiscalización previa dos procementos de gasto dentro, nin por parte de Puertos do Estado, nin por parte das distintas autoridades portuarias. Si hai unha especie de control interno que se leva a cabo tanto sobre os obxectivos como sobre o funcionamento do sistema portuario no seu conxunto. Pois ben, ese control de obxectivos, dos obxectivos que se deben cumplir no marco do sector portuario de interés xeral, no que se refire ao cumprimento por parte das autoridades portuarias, ese control de obxectivos asúmeo Puertos del Estado, e no que se refire ao cumprimento dos obxectivos por parte de Puertos del Estado, ese control levou a cabo a Intervención Xeral da Administración do Estado e tamén o propio Ministerio de Fomento do que depende Puertos del Estado. Ao mesmo tempo, Puertos del Estado pode diseñar plans de control que teñan por obxecto seguir a seguridade dos activos, verificar a seguridade dos activos, a fiabilidade da información financeira e o cumprimento de outras medidas de naturaleza legal, obrigas, etc., que deben asumir as distintos entes que conforman o sistema portuario. Ben, estes informes, unha vez elaborados, van acompañados das propostas de medidas que deben implantarse para superar, no seu caso, aquelas deficiencias que se puderan ter apreciadas, son coñecidos polo Consello de Administración, no caso de ser informe dunha autoridade portuaria, ou ben polo Consello Rector, no caso de tratarse de Puertos do Estado, e son elevados a Fomento, ao Ministerio de Fomento, a través de Puertos del Estado. Ese conxunto, dicíamos, de medidas a implantar para tratar de mellorar aquelas actuacións que non se consideran satisfactorias de acordo con estes plans de control, ese conxunto de medidas deben ser acordadas tanto por Puertos de Estado como polas autoridades portuarias correspondentes. Unha especie de control interno tamén é o que leva a cabo a Intervención Xeral da Administración do Estado. Se ben, este control da Intervención Xeral da Administración do Estado limítase ao previsto no artigo 140 da Lei Xeral Orzamentaria, polo tanto, é un control de simple auditoría sobre as contas que presentan estos entes. Por lo tanto, non se trata dun control financeiro permanente, senón simple auditoría sobre as contas para verificar que as contas transmiten a imaxe fiel da empresa, responden aos principios e aos criterios xerais de valoración, etc., de acordo co plan xeral e coas adaptacións e as normas de homoxeneización para este sector. E, finalmente, atoparíamos co control externo, que está atribuído ao Tribunal de Cuentas, estamos falando de Puertos del Estado e autoridades portuarias, polo tanto, sector público estatal, e o Tribunal de Cuentas do Reino, quen ten asumido a función para levar a cabo este control externo. Hai un proceso de rendición de cuentas previo, é dicir, tantas autoridades como Puertos del Estado rinden as súas contas ao Tribunal de Cuentas a través da Intervención Xeral da Administración do Estado. Os contadantes, en este caso, son tanto os presidentes das autoridades portuarias como o presidente de Puertos del Estado. Ben, á vista desas contas rendidas, o Tribunal de Cuentas leva a cabo procesos de fiscalización sobre a actividade desenvolta. Aí aparecen relacionados os informes máis recientes, aunque algúns xa non son tan recientes. O último é un informe de fiscalización das actividades realizadas polo ente público Puertos do Estado no período 2005-2008. Hai tamén un informe de fiscalización das principales actuacións medioambientais relacionadas pola Autoridade Portuaria de Barcelona no período 2000 a 2004. Houbo xa anos fai un informe de fiscalización do Porto Autónomo de Huelva.
examen de informes de auditoría do Puerto Autónomo de Barcelona, Puerto Autónomo de Valencia, etcétera, etcétera. Bueno, neste caso, o Tribunal de Cuentas elabora os seus informes, formula as súas conclusións e as súas recomendacións e dá conta destes informes diante da Comisión Mixta Congreso-Senado para a relación co Tribunal de Cuentas. E a partir de aí, pois, se formulan recomendacións para, por si queremos, si nos referimos ao último dos informes aprobados, este que dicíamos por período 2005-2008, unha vez sometido á Comisión Mixta, pois a Comisión Mixta Congreso-Senado instou a Puertos del Estado a realizar un manual interno de xestión de inventarios, establecer os procedementos de comprobación periódica que regulen as relacións entre departamentos xestores e contables, establecer normas de procedimentos en relación coa tesorería e inversións financeiras, determinar criterios uniformes para o cálculo da aportación das administracións públicas ao Fondo de Compensación Interportuario sobre a taxa de señalización marítima insinuaba tamén, e ten moito que ver co que se acaba de ver aquí, con toda a litixiosidade que se ten producido en relación ás tasas, tarifas e demais portuarias, pedíalle que os intereses de demora a abonar polas administracións públicas como consecuencia de anulacións das liquidacións de tarifa en virtude de sentencia judicial se calculen de acordo coa normativa vixente en cada momento ou co establecido na propia sentencia judicial, poñendo de manifesto as dificultades que se tiñan apreciado pois, en momentos anteriores no cumprimento destas sentencias no que se refería á liquidación de xuros de demora. Ben, remato xa cunha mención simplemente ao Fondo de Compensación Interportuaria, porque ademais hai unha ponencia expresa para referirse a esta institución, simplemente para sinalar que neste caso estamos ante un fondo sin personalidade xurídica, pero, a diferencia de Puertos de Estado e da Autoridade Portuaria, que dicíamos, en termos de contabilidade nacional, son sociedades non financeiras, non son administración pública, o Fondo de Compensación Interportuaria si sectoriza como administración pública, aínda que pola súa forma de financiación e os gastos que leva a cabo, pois non está previsto seguramente que se chegue aí a incurrir en endeudamento, etc., pero este sí, o endeudamento en que pudese incurrir este fondo, sí que computaría como maior débeda do Estado. Ben, pois con isto eu dou por rematada a miña intervención, penso que tratamos de economizar incluso parte do tempo. Muchas gracias. Nada máis, moitas gracias. Trataremos de falar, unha vez vista esta estrutura, pois precisamente destes aspectos orzamentario, contable, fiscalización e control, e aparece aí unha cousa un pouco que sona un pouco raro, eso de sectorización, que logo veremos que é o que queremos decir cando falamos da propia caracterización deste tipo de entidades. Bueno, aí temos o esquema, dicía o esquema sinxelo, unha entidade que é Puertos del Estado, porque estamos falando dos portos de interés xeral, non vamos a entrar no resto de portos, unha entidade que é Puertos de Estado e as distintas autoridades portuarias que se reparten por todo o litoral, máis polo territorio insular. Por pechar un pouquiño máis o esquema, a vinculación, como aquí se dixo, de Puertos del Estado faise co Ministerio de Fomento e a través da Secretaría Xeral de Transportes e dentro ten unha estrutura, a parte da presidencia, un Consello Rector e unha serie de direccións xerais. Interésame mencionar outro elemento máis alá da propia estrutura subxectiva que sería Puertos del Estado máis autoridades portuarias, creo que son 28 autoridades portuarias. Ao lado desto, debemos mencionar, e aquí xa se fixo cuestión del, o Fondo de Compensación Interportuario, que non ten personalidade xurídica, é un fondo sen personalidade xurídica, pero sí pode ter algunha relevancia desde o punto de vista orzamentario e principalmente desde o punto de vista pudera ter algunha incidencia, ainda que por tal como funciona o seu funcionamento e reparto tampouco vai a ter, pois na súa caracterización como administración pública, cousa que non teñen os outros entes. Menciono tamén aí unha sociedade que está participada ao 51% por Puertos del Estado, que é Portel Servicios Telemáticos, na medida en que, como logo mencionaremos nos aspectos contables, si se deran as circunstancias e se cumpriran os requisitos previstos no Código de Comercio,
integraría con Puertos del Estado un grupo consolidado que nos últimos anos non se ven facendo así por non ter acadado os límites mínimos en temas de persoal asalariado e en temas de cifra de negocios. Ben, sobre isto, cal é o réxime xurídico, sobre todo no que ten que ver cos aspectos orzamentarios. En primeiro lugar, temos Puertos del Estado, creado xa dentro do ano 92, como aquí se dice, e, en caso, moi boas tardes, e o agradecido son eu por o convite que se me fai para poder compartir unha vez máis unha tarde de quedanzas e de cuestións, neste caso, sobre portos. Temos participado en algunhas doutra natureza, pero sempre un gusto vir aquí a Facultade de Ciencias Xurídicas e do Traballo da Universidade de Vigo e encontrarnos con amigos, e máis que amigos, porque, como dicía a profesora Pita, pois ela foi quen guiou os primeiros pasos na miña... Non só lo dije, Pero digo eu. Bueno, non explique tanto. Pois os meus primeiros pasos na universidade e, bueno, pois mantemos ese vínculo de relación de discípulo a maestro que sempre pois moi satisfactorio. Sobre todo de cariño. E de cariño, por encima desa, ademais, pois se mantén o cariño, que xa ten máis mérito aínda no ámbito universitario, onde estas relacións pois non sempre acaban como relacións consolidadas, sino que son tan sometidas sempre a uns avatares difíciles. Dito isto, pois, moitas gracias e un placer pois estar aquí. E sobre o tema, como vamos bastante mal de tempo, penso que estou en condicións de poder recortar algo por retraso que levamos, porque a verdade é que despois da exposición que xa se ten feito sobre aspectos xerais organizativos e tamén do réxime financeiro, bueno, pois excusa moitas aclaracións que noutro caso tería que facer. Entón, eu me tratarei de centrar a miña intervención no que é a estrutura organizativa de Puertos del Estado, que non é demasiado complexa para o que nós vamos a ver, que é o tema do seu réxime orzamentario, contable e de fiscalización e control.